E nós imos xa coa derradeira entrevista deste verán, dende esta Praza dos Barcos no Porto Deportivo Juan Carlos I de Sanxenxo. Falamos agora de algo moi importante como é a accesibilidade e facémolo cun mozo, un home que coñece moito nesta materia. Ele é Paulo Fontán, membro da Xunta Directiva de Cogami e presidente da Amizade. Paulo, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco neste verán. Falamos da accesibilidade, a primeira pregunta, é Galicia unha comunidade accesible? Sí, non? E por que, Paulo? A ver, non, porque en ningún sitio hoxe en día pues, podemos considerarlo como accesible. Realmente hai zonas en Galicia que podemos considerar que son mellores ou que están mellor situadas no punto de vista da accesibilidade que outras en outras partes do Estado, porque hai moita diferencia dunha cidade a outra, pero realmente ainda queda moito por facer tanto en Galicia como no resto do Estado. Cal é, por así decirlo, a provincia, a cidade máis concienciada no mundo da accesibilidade a día de hoxe? A ver, Pontevedra nos últimos anos ten feito pues, un traballo bastante intenso e importante, tanto en concepto de deseño como, bueno, logo na execución propiamente dita deses proxectos para que realmente as obras queden ben feitas. Aínda así, hai cousas que, bueno, aínda estamos pendientes nós desde o movimento asociativo de que melloren e de que sigan mellorando, porque hai cousas que, bueno, aínda que poidan ter boa intención, pois van quedando atrás. O resto de concellos, pois como pode ser Santiago e demais grandes, ou meramente Sanxenxo, pois pouco a pouco van mellorando, pero aínda queda bastante por facer. É difícil entender, pero eu me pregunto, Paulo, por que os políticos non vos teñen en conta? Non se reúnen máis con vos? Non escuitan pois, o 100% as vosas reivindicacións? Algo que imagino que pediredes cousas que son pois, moitas veces moi sinceras de facer, non? A maioría das cousas son moi sinxelas de facer, sobre todo cando estamos falando de accesibilidade física e se plantexa unha reforma dunha rúa ou unha praza ou que sea, plantexando desde o inicio o concepto de deseño para todos é o mesmo prezo, non se trata de unha cuestión económica, unha cuestión bueno, que a veces é máis bonito facelo inaccesible e priman esa estética en vez de accesibilidade, cando tamén hai moitas solucións de accesibilidade que son perfectamente bonitas e estéticas e non pasa nada. Cales son as principais reivindicacións que tendes a día de hoxe ou, por así decirlo, cales son as principais barreiras que vos atopades no voso día a día? Foi que hai moitas, é dicir, unha persoa con discapacidade de comunidade reducida en moitas situacións ten problemas para sair da súa propia casa. Temos aí unha teima, unha loita que temos para intentar modificar a lei de propiedade horizontal para que sexa máis doado poder poñer ascensores en edificios de vivendas onde ao mellor unha parte da comunidade non está disposta a poñelo, non? Entón hai xente que está realmente encarcelada na súa propia vivenda, non? A partir de aí... Bueno, ascensores, rampas, non? Porque, por exemplo, no meu edificio teño unha rampa que está moi bonita, pero que para unha persoa con discapacidade sería inviable tanto subir como baixar, vamos. Seguro, seguro, eso tamén o vemos continuamente, non? Despois, aparte diso, que xa é primordial poder sair da casa, pois, bueno, polas rúas, ben é certo que en diferentes cidades, en maior ou menor medida, si se vai tendo, pois, bueno, certa comodidade, ainda queda tamén moito por avanzar, pero logo xa non só o visual que a mellor a xente pensa de que unha persoa con mobilidade reducida poida dar un paseo por unha praza ou por unha rúa ou ir á praia, sino que aparte diso, as persoas con discapacidade tamén temos unha vida social normal, é dicir, tamén imos a comprar o pan, ou a cortar o pelo, ou a tomar un café, non? E todas estas cousas non se poden facer con normalidade se tes unha mobilidade reducida. Por exemplo, Paulo, para que nos fagamos unha idea, como é o teu día a día? É dicir, con cantas barreiras arquitectónicas te podes atopar ou de que xeito se limitan no teu día a día estas barreiras, non? A ver, ao final as persoas con mobilidade reducida, como estamos acostumados a ter que loitar con este tipo de discriminación silenciosa, pois ao final, bueno, nos convertimos en certo modo valientes e atrevidos e tiramos para diante, pois, ainda que haxa un pequeno escalonciño, pois sempre intentas tirar para diante, pois senón tampouco faz nada na tua vida, non? Do punto de vista máis social, pois andamos peleando pois, que todo isto se vaya modificando. Eu vivo no centro de Pontevedra, e entonces na zona onde vivo, na zona próxima, pois está relativamente, a parte urbana, relativamente accesible, non? Pero volvemos ao mismo, é dicir, podo ir a unha cafetería ou dúas, ao supermercado, ao mellor a unha peluquería, pero claro, me limita non só a posibilidade de escoller, sino o dereito de poder ir a onde queira cortar o pelo ou onde queira tomar un café como calquera cidadán. Falamos da crise que pasamos, hai moitos que din que xa pasamos, que estamos con eses brotes verdes. Non sei se dende Cogami e dende Amizade, como viviste eses momentos de crisis e tamén, se xa estás notando tamén eses brotes verdes, pregunto. O problema é que as persoas con discapacidade sempre estivemos en crise, entón realmente en momentos de bonanza parece que hai algún tipo de sector que se ve beneficiado,
pero a na discapacidade non é que notemos que hai crecemento económico e todo vai moi ben, pois nós temos que seguir con a mesma loita, non se nota un avance, digamos, exponencial cando as cousas económicamente van ben, nin unha baixada exponencial cando as cousas van mal. Realmente non é que notamos os brotes verdes nin a crisis máis que no noso día a día que sigue sendo fastidiado. A hora de construir un edificio, a hora de facer un edificio público, un concello, a Xunta de Galicia, ata que punto se vos ten en conta? Se reúnen sempre con GAMI, no caso de Amizade en Pontevedra, con Amizade, ou ás veces nin se vos chama? Eu entendo tamén que a propia burocracia administrativa a veces pode complicar un poquinho a xestión de os diferentes gobernos a hora de poder executar os seus proxectos. Iso non quita que fagan o posible, porque como dis ti, se poñen en contacto con nós, nos pidan opinión, nos escoiten, e non só nos escoiten, sino máis ou menos nos fagan caso, porque en maior ou menor medida temos máis experiencia e sabemos, con coñecemento de causa, cando algunhas cousas van a dar bo resultado e cando non. Ás veces nos teñen en conta, outras veces menos, casi temos que estar nós máis pendientes de intentar solicitar unha reunión cando vemos que vai haber un proxecto de obra nun sitio e preguntar a ver como vai a ser e intentar modificar aquelas cousas que se poidan no momento de proxecto, casi máis iso que nos chamen a nós para preguntarnos. Iso, por así decirlo, non é nada xusto. Paulo, digo, cantas veces te tes cabreado no teu día a día? Vexo que ahora xa estás moi tranquilo, xa dis cabrear, o mellor xa non soluciona nada, pero imagino que cabreos terías os teus, non? Tería os meus, pero seguimos tendo cando a mellor ves unha rúa que acaban de reformar ou que están reformando e ves que o mellor, aquel paso de peóns que podía quedar ben perfectamente co mesmo coste, non vai a quedar ben, e é unha falta de concepto de deseño, de implicación, de control na execución da propia obra, etc. Un pouco todo de implicación de diferentes actores e claro, te fastidia, te enfada un poquinho ver como as cousas co mesmo coste e con pouco esforzo, simplemente só prestando máis atención, poden ter un resultado beneficioso para todo o mundo e en cambio a veces nos atopamos con cousas que acaban de facer e logo hai que modificar para que poden ser útiles, non? Iso. En canto á implicación política, fala moito de política porque ten moita relación, non, en todo isto. Que normativas hai a día de hoxe vixentes ou cal haberá importantes, non? Para que realmente concellos, Xunta, Estado español se poñen as pilas nesta materia de accesibilidade. Ben, é certo que nos últimos anos, máis ou menos desde 2010, hai unha normativa do punto de vista de accesibilidade urbana que é bastante, mellorable, pero bastante extensa, non? E entón, a marca unhas pautas que de cumprirse, melloraría bastantes cousas do punto de vista de accesibilidade urbana. Dis de cumprirse? De cumprirse, exactamente, de cumprirse exactamente como pon o propio texto legal, non? Logo, outra cousa é a accesibilidade dos establecementos privados de uso público, non? Cafeterías, bares, restaurantes, etc., non? Peluquerías e demais, non? Aí a normativa é un poquinho máis laxa, ainda que xa empeza a ser un poquinho máis exixente, e logo hai que concienciar a parte dos responsables políticos que teñen unha parte importante de decisión, sobre todo decisión do punto de vista dialéctico, de preguntarnos e chegar a acordos co movimento asociativo. Tamén hai unha parte importante de responsabilidade nos técnicos e técnicas, non o personal técnico dos diferentes concellos, porque realmente son o personal técnico quen elabora os proxectos, quen está pendiente de que esa execución se faga correctamente e demais. Por moito que un político, mellor un alcalde ou un concelleiro ou concelleira lle diga a un responsable técnico que intente facer eso ben, o responsable técnico é realmente quen sabe cando está ben e cando non. Entonces, non quero sacarlle ningún tipo de responsabilidade aos políticos que teñen a súa, pero os técnicos tamén teñen que poñerse as pilas. Estamos xa no último minuto de entrevista, Paulo. Eu quería preguntarche por un desexo no mundo da accesibilidade. Se tiveras que destacar un, dous ou ata tres, cales serían eses desexos, Paulo? A utopía realmente é que, calquera persoa pode desenvolverse na súa vida cotidiana en igualdade de condicións que calquera outro cidadán, sin ter que necesitar de axuda de alguén para poder entrar nunha cafetería, para poder entrar nun baño, etc. Porque o mellor hai un escalonciño, ou porque o mellor, simplemente, persoas con discapacidade auditiva, ou xordas e demais, para poder comunicarse en calquera sitio, ten que ir acompañada do seu intérprete, e iso non é xusto nin é igualitario, porque outras persoas que non teñen discapacidade van elas solas a calquera sitio sin ningún problema e poden facer a súa vida. Eso sería a utopía, non? Agora, hai que ir dando pasos pouquinho a pouco, que nos escoite un pouquinho máis e que se nos faga un pouquinho máis de caso cada vez e así, pouquinho a pouco, esperemos conseguir esa meta, non?
Pois moitísimas grazas, Paulo, con esa